quixera salientar que esa Semana Galega de Filosofía non sería posible sen o patrocinio e o apoio do Concello de Pontevedra e da Universidade de Vigo, Vicerreitoría do Campus de Pontevedra, a colaboración da Secretaría Xerais de Cultura, de Política Lingüística e de Educación e Formación Profesional da Xunta de Galiza, da Deputación de Pontevedra e da Súda do Parador e do Instituto de Enseñanza Secundaria Valle Inclán, desta mesma cidade. Tampouco sería posible sen o traballo das compañeiras e compañeiros da Aula Castelao de Filosofía, sen a xenerosidade das relatoras e relatores, e sen o interese e as achegas das diferentes persoas que asistides ás sesións do Congreso. Temos por diante toda unha semana para escoitar, aprender, debater, reflexionar, nun foro que a xiña fará a súa cuarta década de existencia. En todos estes anos, a Semana Galega de Filosofía sempre foi un punto de reunión onde podermos recapitular todo o acontecido dende a anterior edición, a máis dunha oportunidade para enxergarmos o que o futuro nos depara, os nosos desexos, esperanzas, estimacións. O poeta galego Marcos Abalde, na súa obra Oenac, Fálanos do enAC irlandés, a asamblea da tribo, como símbolo do encontro de todas as persoas que vivimos subxugadas na barbaria do capital e ao mesmo tempo da responsabilidade das persoas vivas coas mortas e coas que están aínda por nacer. Para el, o Henak é unha cosmovisión ancestral que funda unha lingua nova, incolonizábel, comunal unha palabra arcaica para construir un mundo novo. O propio Avalde, porén, rememora a descoberta na comarca de Bergantiños, na parroquia de Seabia, en Coristanco, dun cipo romano coa inscripción Cosus o Enaecus, que nos amosa a celebración do Enac na mesma Galiza. Nos queremos ser, nesta Semana Galega de Filosofía, esa asemblea da tribo, é tecer un pensamento novo e comunal, contraexemónico e, polo tanto, tamén incolonizável. A hexemonía significa supremacía, dominio. Esta, esta categoría está inserida na filosofía grega, co significado do principio que ten superioridade sobre todo demais coa finalidade de reser a realidade. Para os pitagóricos, era o principio supremo e para os estoicos era a parte directora da alma, a alma en sí, como principio unificador de todas as operacións mentais. Dende o limiar da filosofía, ollamos pois como o concepto de xemonía non é posible sen o seu contrario, aquilo que é dominado, sendo xa que a xemonía a constatación mesma da dominación. Mas hoxe non estamos aquí para falar da hexemonía, sobran de altofalantes, nin para aloar a dominación, senón para colocármonos no lugar inverso, no das contrahexemonías, porque pensamos que o cometido da filosofía é o fomento de discursos libres e transgresores, comprometidos coa justiza e a emancipación social. O papel da filosofía como pensamento crítico é o de elaborar discursos, caixas de ferramentas, para as praxes contraxemónicas, opostos ao dominio das clases dirigentes e os seus discursos asoballantes repetidos incesantemente como mainstream. A isto referíase Marcuse co seu concepto de pensamento unidimensional ou único, o salientar como os medios de comunicación de masas están cheos de hipóteses que se autoafirman e que, repetidas unha chea de veces, monopolísticamente, transformanse en definicións hipnóticas ou ditados, constituindo a tendencia mayoritaria. Mainstream e eh, espectáculo durante decenios foron da man no desenvolvemento das sociedades do mercado. No entanto, a nosa contemporaneidade está alén da sociedade do espectáculo descrita por Debord. Vivimos nun mundo encadeado, onde a verdade non interesa, de xeito intencionado. O problema non son as fake news ou a posverdade, senón unha volta de porca máis da dominación a través dos discursos hexemónicos. Ollamos con desacoudo, con desacougo, perdón, como a extrema dereita opera como vanguarda da ideoloxía das clases dominantes, do neoliberalismo, enmascarando un retroceso dos dereitos e benestar das clases subalternas, apropiándose de conceptos fundamentais para calquera transformación social emancipadora, tales como liberdade e democracia, e incluso, o que é máis paradoxal, o propio de contrasemonía, como cando se presentan como vítimas víctimas dun pensamento único encarnado polos discursos e prácticas dos movimentos democráticos, populares e sociais, ou do feminismo, ou do ecoloxismo, ou do socialismo. Esta mascarada de eufemismos na que estamos mergulladas supón unha negación da realidade e o triunfo do conformismo e do egoísmo isolacionistas. A mentira xa non é construída súamente pola ideoloxía, senón que é partillada por todas nun soño autoevasivo, nunha fuxida cara adiante que agocha unha realidade que desgusta, ante a que nos vemos desarmadas e sen folgos para reverter aquilo que nos aflixe, pola falla de referentes. Necesitamos a filosofía. Lembremos que Marx entendía a ideoloxía como o consunto das formas xurídicas, religiosas, políticas, artísticas ou filosóficas que se dan na superestrutura da sociedade, despois dunha mudanza nas condicións económicas de producción, unhas formas xurídicas mediante as que o ser humano toma conciencia do conflito xerado entre as forzas productivas e as relacións de produción, e loita para tentar resolvelo. Vemos logo como a ideoloxía se torna xemónica, cando no seu intento constante de sobreporse logra controlar e dirixir todos os relatos e discursos en sintonía cos seus intereses. Así cobran, outra vez, especial importancia aos medios de comunicación de masas, na súa produción esmagadora de mensaxes acordes cos mesmos intereses. Por iso necesitamos a filosofía, por iso queremos ser a Asamblea, dos que están e non están, queremos ser pensamento comunal. No limiar do século pasado, cos bimbi da teoría crítica e da estética, o filósofo Walter Benjamin construíu de xeito mordaz unha crítica da experiencia da vida burguesa, motivada polas limitacións da vida no capitalismo ele entendeu a contraxemonía non como unha totalidade, senón como unha constelación de posibilidades. Esa constelación de posibilidades estará presente na Semana Galega de Filosofía. Do mesmo xeito, non podemos falar de contrasemonías sen facer referencia a Gramsci e a súa análise tamén da burguesía, da clase capitalista gobernante. Segundo él, esta emprega as institucións culturais para manter o poder na sociedade, Desta maneira, seguindo a Gramsci, a cultura hexemónica emprega a ideoloxía en lugar da violencia, a forza económica ou a coerción e propaga os seus propios valores e normas que se converten en sentido común, mantendo así o estatu quo. Fronte a isto, cobra especial importancia o protagonismo da vontade dos suxeitos libres e operacionais capaces de introducir nese contexto de dominación novas praxes e con elas novas, visión do, novas visións do mundo que disputan a visión hexemónica. Unha vez máis, fai falla a filosofía. Agardamos que a escolla dos relatores e as relatoras e dos temas das súas conferencias sirvan para o cometido mencionado e nos axuden a realizar un mundo mellor para todas. Sen máis, grazas pola vosa asistencia, súamente me queda dar vosa benvida a esta, a esta nova semana galega de filosofía, filosofía e contrasemonías. Moitas grazas.